Bueno, benvidos a sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de xuño, que ainda que vose sea día 1 de xullo, pois sabedes que se corresponde co Pleno ordinario do mes de xuño. Disculpar a ausencia do concelleiro Roberto Moniño, que non pode estar hoxe presente, e pedirvos facer por a petición da Secretaría e demais que despois para facer as actas ten problemas, que nos lembremos todos de utilizar os micrófonos ou de aproximarnos debidamente cando, sobre todo nesta disposición extraña que temos, pois para que quede constancia nas actas. Ben, o primeiro punto é a aprobación das actas das sesións do 26 de febreiro, do 9 de marzo, do 3 de xuño e do 15 de xuño das sesións plenarias. Algúna consideración con algunha das actas que se remitiron? Non, entonces damos por aprobadas as actas do 26 de febreiro, do 9 de marzo, do 3 de xuño e do 15 de xuño. Segundo punto é a dación de contas das resolucións da Alcaldía que van da 440 de 2020 a 575 de 2020, tuveron a vosa disposición. A terceira é a dación de conta da liquidación do exercicio 2019, que, como pudestes ver, así a grandes cifras, ten un resultado orzamentario asustado de algo máis de 104.000 euros, un remanente de tesourería para gastos xerais de algo máis de 2 millóns de euros e unha débeda viva con un tanto de 4.195.000 que supón o 0,33, a fracción do 0,33, un 33%, vamos. En canto ao cumprimento, se cumpre a regra de gasto, se cumpre a sostenibilidade financiera, pero unha vez máis derivada deses problemas que comentábamos cas contratacións, pois incurrimos en inestabilidade orzamentaria, o cal obligará a facer outra vez un plan para recompoñer esa situación, que é un desvío pequeno, pero que temos que correxir. O cuarto punto na orde do día é a dación de conta do informe de intervención sobre os reparos formulados no exercicio 2019, que tamén tuvestes a vosa disposición. E o quinto punto é a proposición da Alcaldía de aprobación inicial do suplemento de crédito 01 do 2020, que, como sabedes, foi algo que comentamos na comisión, pero que precisamente porque necesitábamos ter aprobada a liquidación do ano anterior para saber o resultado xusto do remanente de tesourería, pois non podemos ter en debate nas comisións. Entón, o primeiro que temos que facer é votar a incorporación na orde do día. Votose a favor de incorporar ese punto. Acórdase a incorporación por unanimidade. E ben, todos sodes conscientes, porque aprobamos neste pleno acollernos aos fondos FEDER para que se xestionan a través do IDAE para facer as sendas peonís e ciclistas nas 3 fases e os camiños escolares seguros e accesibilidade universal, con eses investimentos que propusemos e o IDAE aceptou, non? Por un total de 3.239.455, do cal a contribución municipal é de 647.890 euros, e o Ministerio, con fondos europeos, nos financia o 80% a fondo perdido, non? Nos dá eses 2.591.000 euros, co cal compre facer ese esforzo de situarnos os 647.000 euros, que esperamos que despois das licitacións queden reducidos a un entorno dos 400.000 euros polas baixas, e que necesitamos ascribir presupostariamente algunha partida, non? Xenerando o crédito necesario. Entonces, aproveitando ese remanente positivo xa confirmado para a raíz da liquidación do exercicio pasado, propoñemos aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos baixa a modalidade de suplemento de crédito
consistente en incorporar nesa partida 134.61.619.00 un importe de 647.890,52 euros con cargo remanente de tesourería para gastos xerais e expoñer o citado expediente ao público polo prazo de 15 días. No caso de que non haxa reclamación, o expediente terás aprobado definitivamente e podremos enfrontar a licitación. Bueno, pois moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, nós estamos de acordo, como xa dixemos no seu momento, que para facer estas obras tan importantes que xa nos tardan, non? Das sendas peonís ciclistas e dos camiños seguros, camiños escolares seguros, pois era necesario facer este modificado, non? Tendo claro iso, pois estamos a favor, e xa digo, xa nos tarda, non? Todas estas obras que son tan necesarias. Pois sí. As sendas están definidas por, creo, por la propia proxección no centro sur do Concello, non? É dicir, agora haberá que plantexar, porque están sin redactar os proxectos, a situación concreta por onde van, pero están definidos no proxecto como parroquias do centro sur do Concello. Tamén teñen que destinados isto especificamente, non? Sí. Sí, porque, digamos, a petición era para un proxecto, había que justificar a reducción da produción de CO2, esa política do carbón. Ben, pasamos entonces a votar a proposición da Alcaldía de aprobación inicial do suplemento de crédito 01 do 2020. Votos a favor da proposta? Por unanimidade queda aprobada a proposta e pasamos ao punto 6º, que é o ditamen da proposta da Alcaldía de aprobación inicial do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Teo. Ben, sabedes que esa é unha obligación que por lei establece a obrigatoriedade que os concellos redacten estes plans de prevención contra incendios. É certo que, a pesar desa obligación legal, moi poucos concellos o estaban a facer, hasta que é certo que a Fiscalía empezou a recordarle aos concellos, aos alcaldes en concreto, a obrigatoriedade que había desa redacción. Iso supuso que a FEGAN intervise, que se chegase a un acordo con o SEAGA. Entonces, en setembro do ano 18, o Concello de Teo adheriuse, e aprobamos aquí, ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta e a FEGAN e o SEAGA para a redacción destes plans. Eses plans mandaron unha primeira versión que foi valorada polo Departamento de Urbanismo, algunha corrección con respecto ás delimitacións de solo e demais. Mandaron a segunda, remitiúselle para a súa aprobación pola Consellería competente e agora nos toca a nós facer esa aprobación. É certo, e hai que dicilo claramente, que o plan está moi orientado ás faixas de protección dos núcleos, é dicir, non tanto a protección de casas silladas e demais. Desde o SEAGA trasladan que, digamos, este é un primeiro paso e que pretenden incorporar no visor todas as faixas e as delimitacións correspondentes tamén ás vivendas individualizadas. Hai que recoñecer que o que ten tamén maior virtualidade é ese visor que vai a ser de acceso público para a poboación, para determinar en que medida lle afecta, porque é certo que moitas veces a xente ten claro que a súa casa está a 50 metros ou a 100 metros do monte, pero hai xente que non sabe que aquí, en este sitio, remata o núcleo tradicional e que hai unha faixa que empeza precisamente aí. Igual ten unha leira nas proximidades. Entonces, creo que vai a ser tamén unha axuda para todos estes procesos. Polo tanto, a proposta que facemos é aprobar inicialmente tamén o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, elaborado por SEAGA e que xa conta co informe favorable da Dirección Xeral de Defensa do Monte da Consellería de Medio Rural, expoñer ao público por un período de 20 días para a presentación de alegacións, e no caso de que non houvese ningunha, pois considerar aprobado xa definitivamente o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios.
aclarar que ainda nos queda tamén pendentes o de inundacións, que pretendemos avanzar pois no próximo curso, por así decirlo. Bueno, Anxo. De acordo, isto é necesario. Sí dicir que, bueno, que os traballos que se fagan, pois no marco deste plan, non, de limpeza e tal, sí que diría que se tivera posible en conta as empresas do Concello, non, autónomos que teñen tractores e que se dedican a facer limpezas, digo, porque sí que houve queixas, porque dicían que, bueno, que realmente viña unha empresa de fora e todo aquilo que se pode facer para dinamizar a nosa economía local é importante, non? Oxía. Imos apoiar a proposta. José Manuel. Eu estou de acordo con o que di Magalhães, pero efectivamente creo que dentro do plan se establece que dar traballo ás empresas precisamente locales, según a situación. Sí, en todo caso, sabedes que en principio está porque entra unha pequena cousa que despois unha identificación que fixo se haga das parroquias con maior risco de incendio, na que só entraron Cacheiras e Calo, que foi nas que os propietarios podían acollerse a que o se haga limpase eses terrenos a un precio moi baixo, é dicir, moi competitivo, que a desgracia é que moitas outras persoas que están noutras parroquias non o puderan utilizar, non? Entonces, se é que esa contratación a fixo se haga, tamén se falamos con eles no sentido de que puderan recurrir a empresas de dominio local e ese é o seu compromiso e supoño que o farán. Pasamos entonces, vos parece, a votar a proposta da Alcaldía de aprobación inicial do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais do Concello de Teo. Votos a favor. Queda entón aprobado por unanimidade. E pasamos ao punto 7 da orde do día, que é o ditame da declaración institucional do Concello de Teo polo Día da Diversidade Sexual. Iria. Moi boa tarde a todas e a todos. Pois a declaración institucional do Concello de Teo polo Día da Diversidade Sexual foi recollida así como unha declaración institucional por acordo de todos os grupos da corporación. Ven a reflexar que este Día da Diversidade, de celebrar o Día da Diversidade Sexual o 28 de xuño, ten que ver co recoñecemento dos dereitos de igualdade e liberdade para as persoas ou grupos de persoas sin distinción da súa identidade sexual. Paso a ler o que serían os puntos da declaración institucional, que, sendo o Concello de Teo, súmase as voces que claman por un futuro en igualdade de todas as persoas ao marxe da súa identidade sexual e ou de xénero e da súa orientación sexual. Reafirmamos o noso compromiso cos dereitos humanos en consecuencia coa diversidade sexual, así como da non discriminación das persoas pola súa orientación sexual ou identidade de xénero, rechazando e condenando todo comportamento contrario a estes dereitos. Constatamos a necesidade de invertir en políticas en favor da non discriminación das persoas pola súa orientación sexual ou identidade de xénero a través do desenvolvemento de programas e proxectos de atención, información, formación, sensibilización e concienciación. ¿Algún grupo quere decir algo con respecto á declaración institucional? Dámola. Entonces, non sei, formalmente temos que votala, non, Virginia? Pasamos entonces a votar a declaración institucional do Concello de Teo polo Día da Diversidade Sexual. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 8 da orde do día, que é ditamen da moción do Grupo Municipal Son de Teo sobre a monarquía. Iria. Esta moción, presentada polo Grupo Municipal do Son de Teo, ven, fago unha descripción, a monarquía española foi unha herdanza directa do franquismo político e económico mediante a que se controlou o lento proceso de democratización do Estado español no período coñecido como da Transición.
Obrigada a decidir entre ditadura ou monarquía, a cidadanía do Estado asumiu como propia unha institución que, disfrazada de modernidade, aproveitou para enriquecerse dun modo semellante ao que xa utilizaran os seus predecesores na dinastía borbónica un século atrás, e que determinara a súa abdicación e exilio. Hoxe, 40 anos despois, as comisións millonarias ilegais, as propiedades ocultas en paraísos fiscais, os escándalos económicos de toda a familia, o enriquecemento a costa da cidadanía, os cada vez máis evidentes, pero aínda supostos delitos, xusto cunha pertinaz obstinación para non permitir unha investigación, son só algunhas noticias que caracterizaron a monarquía española nos últimos anos. Na actualidade, nada mudou e tras a abdicación e renuncia á actividade pública de Juan Carlos I, o rei emérito segue a gozar dun especial estatus financiado cos orzamentos xerais do Estado. A nosa sociedade amosa cada vez máis dúbidas sobre un sistema que leva décadas sen render contas completas ao pobo no que reside a soberanía do Estado. A herdanza recibida por Felipe VI tampouco permitiu unha maior transparencia e o actual rei e a súa familia seguen gozando dos privilexios adquiridos por sangue. O único mérito valorado para exercer a xefatura do Estado é ser fillo de quen é. Unha herdanza irrenunciable por ser a única que o lexitima no poder. Por iso, creemos que chegou o momento de decir basta. Consecuentemente, propoñemos ao Pleno a adopción do seguinte acordo. 1. Apoiar a reclamación de distintas forzas políticas do Congreso dos Deputados para realizar unha investigación sobre as actuacións do rei emérito tras a súa abdicación en relación coas posibles comisións recibidas en procesos de adxudicación de obras. 2. Reclamar do rei emérito a devolución de calquera ingreso recibido como consecuencia de procesos de adxudicación de obras. 3. Reclamar á Presidencia do Goberno a celebración dun referendo vinculante para que a cidadanía do Estado español poida decidir entre monarquía ou república a forma de Estado que desexa. 4. Trasladar este acordo á Presidencia do Congreso dos Deputados, á Presidencia do Goberno español e á propia Casa Real. Manuel Anxo. Bueno, eu entendo que esta moción vai na liña da campaña iniciada por Incomú Podem, non? Creo que vai nesa, máis ou menos coincide con esa campaña. Bueno, eu dicir, como forza política, como representante da forza política claramente rupturista desde o ano 70, bueno, desde o principio de todo, non? A forza claramente rupturista porque consideraba que a única forma de mellorar ou crear realmente unha democracia no Estado español era rompendo a través dunha ruptura co que significou a dictadura franquista. Non? Realmente a monarquía é unha institución que ven da dictadura, é a que representa ese continuismo, esa parte fundamental desa reforma pactada, non, do ano 78, non? Que se concreta na Constitución, e, polo tanto, nós estamos de acordo co contido desta moción e vamos, poñemos unha vez máis de manifesto o que concretamos naquele manifesto Non temos rei, asinado en febreiro deste ano, non? Con outras forzas soberanistas do Estado español, no que íbamos máis alá, evidentemente. Nós apostamos por unha república galega, non porque, claro, como tamén dicía Castelao, sea a república española, sea española ou sea que sea a república, sea monarquía, se siga unha lógica centralista, pois pouco nos vai beneficiar aos galegos e ás galegas, non? Pero, bueno, xa insisto que nós estamos de acordo co contido desta moción, somos unha forza política demócrata, con principios ben claros, cos valores ben claros do que é ser un demócrata e, polo tanto, somos republicanos e nunca monárquicos, pois é unha figura que non se entende para un demócrata é o mantemento da figura das monarquías, non? É iso que quería decir. Osía. Ímonos a abster porque, bueno, independentemente das consideracións que podemos ter este grupo municipal sobre determinados aspectos que se comentan aquí, consideramos que o foro de debate debe ser outro, que as competencias tanto xurídicas como o aspecto competencial é claro, non é cousa deste Concello determinar. Eu entendo que unha declaración política, bueno, pues, podemos absternos perfectamente sin caer en ningún tipo de contradición con nada. Gracias. María. Boas tardes a todos. Nós tamén consideramos que é un tema que o Pleno de Teo pois
non ten competencia sobre isto, e ademais a creación da comisión de investigación xa foi rexeitada no Congreso dos Deputados. É verdad que xa está sendo tamén o referente ao punto 2, está sendo investigado, e é algo que, cando se sepa os resultados, pois a responsabilidade civil que poida haber tena que determinar outro órgano que non somos nós. Logo, cada un pois pode ter as ideas que queira. En canto do referéndum, é algo que require un cambio constitucional que tampouco nos compete a nós, polo tanto, nós neste punto vamos a votar en contra. Entendendo perfectamente que faledes das competencias municipais, pero aquí falamos de reclamar e de facer traslado. Sí que entendemos que tamén dende as corporacións municipais tamén se pode dar o chamamento a cumplir determinadas responsabilidades noutro tipo de administracións. En canto tamén reafirmar que traemos aquí esta moción non solo polo feito ou non pola campaña que se dixo, sino porque o 27 de xuño se conmemora a Primeira República Galega, e por eso que se escolle tamén esta data para facer a presentación desta moción, simplemente. Algo máis. Podes dicir que, bueno, que está ben que o dixerades inicialmente, non? Que tamén está ben lembrar esas datas, porque son, eu creo que importantes e a xente descoñeceas, non? Alguna aclaración máis? Pasamos entonces a votar a moción do Grupo Municipal Son de Teo sobre a monarquía. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, polo tanto, rexeitada a moción. Pasamos ao punto 9, mocións de urxencia. Se non hai, pasamos ao punto 10, que rogos e preguntas. BNG. Bueno, eu un primeiro rogo que ten a ver coa Rúa Loureiros, aí nos Tilos. Comentábame un veciño que ten un problema, que pedía máis prazas para persoas con mobilidade limitada, non? Entón, sí que, había que ver en que lugar poñelas mellor, ou, total, que pedía máis prazas ali para persoas con mobilidade limitada, non? E despois, hai outra cuestión, unha cuestión que é xeral a todo o Concello. Podo falar por exemplo, do oído de Fornelo, por exemplo, en Fornelos 49, xusto digo o número do Fornelos 49, onde as estradas están bastante mal. No Fornelos 49 falo dunha fochanca, claramente, digo para que te identificada, pero despois, por exemplo, en Aguas Mansas, na estrada que ven do Sisto, tamén hai unha que leva meses, eu digo polo menos recheala, non? Recheala, porque é perigosísimo, sobre todo cando chove, porque está tapada ca auga e non se ve, e iso creo que pode provocar un accidente, ademais provoca danos nos vehículos, non? E digo que en xeral revisar, non, na medida que se poida, todas as pistas, as estradas do Concello, de titularidade municipal, na medida que se poida, para ir, xa digo, tapando eses buratos máis perigosos, non? Eso era tal. E agora deixo a Carmen Diagas, que ten varias cousas que plantear. Bueno, falando de fochancas, eu agora acabo de ir atrás ellas, non sei se fostes por aí últimamente, a pista que sobe desde a estrada que ven de Rariz, está totalmente desfeita. Aí, por o lado dereito non se pode andar. De feito, eu subín por o lado esquerdo, porque non pasaban outros coches. No Aido tamén hai varias pistas, unha pista que está moi desfeita. En Noceda tamén están as pistas totalmente desfeitas. Ao mellor era cuestión de arranxar toda a aldea, de acondicionar todas as pistas da aldea, porque está totalmente desfeita. Mais, espera que teña apuntado. Quería, xa comentei aquí
algún concelleiro, chamar a atención sobre un piñeiro que hai nos Verxeis que se está inclinando perigosamente encima da estrada. Está rozando a farola, sei que é nunha finca particular, supoño, que os propietarios se acortaron e deixaron ese, sería porque lle é dificultoso cortalo. Está pendiente de Fenosa. Bueno, non sei, o caso é que está bastante... Outra cousa que quería marcar é que bueno, tampouco supoño que é competencia do Concello, pero non é competencia do Concello, pero teria que reclamarlo a quen lle corresponde, que é a señalización da autovía. Hai nos Verxeis, na estrada principal, na rotonda en 4 camiños, hai unha señalización, pero despois chegas aos Verxeis, chegas a rotonda e non hai ninguna señalización. E eu digo que hai moitas persoas que se perden aí, porque me chegan arribas preguntando por onde teñen que ir para coller a autovía. Xa pasoume en varias ocasións, todos os anos me encontro con alguén. E creo que nada máis. Vou mirar a chuleta, se me queda algo, ainda despois ao final digo. Por aí nada. Partido Popular, entón. Poucas. A ver, un cachón soza, os veciños están pedindo que se lle solución ao alcantarillado entre a casa de Xunqueira, é dicir, o número 21 e o número 35, que a cartera general. É máis o asfaltado da pista que está como a corredoira que hai 50 anos, que está escarallada de todo. Iso é cachóns oza. Nespereira Luou, xa falamos máis veces neste pleno, o camiño que entra na aldea, no núcleo da aldea de Nespereira, alcalde, ben que baixa da casa de Mari Carmen, a aldea de Nespereira, que está deplorable. En Buela Rarís tamén estuve ali outro e dime do número 3 ao número 14 tamén hai uns baches, se poden reparar, é do 3 ao 6 uns baches que están inundados polo rejo do corjo que hai ali, porque están sempre, bravo e inverno, non? Entonces, corrigindo, arreglando o rejo aquel, seguramente se lle saca auga se pode bachear. En Vilar Teo, creo que chamaron aquí xa os veciños, pasaron, sei que pasase a pelota de uns a outros, non foron atendidos, bueno, iso é o que dixeron, que o problema que de moscas que teñen ali, alcalde. O problema de moscas que, bueno, eles non están contra do establo, o establo estuvo ali permanente toda a vida, pero sí, co problema que teñen de invasión de moscas, que o ano pasado sulfataron e arreglou o problema. Entón, a ver si tendes a ben, pois, falar que a propiedade, e ver si da solución, que si é así de fácil sulfatar, pois mira. En Balcai de Calo, creo que tamén chamaron aquí, non sei que pasa con isto. En Balcai de Calo, no camiño da Lamela, hai cartóns fora dos contenedores, están invadindo a carretera e corre o riesgo de que unha moto, un coche, sei que bote fora, hai un accidente. Con respecto a eso do cartón, que non foi un problema solo ali, foi un problema xeralizado, bueno, tuvo a razón nunha... Sabedes que a xestión da recollida do cartón está rematada, está en precario, está en proceso, se vai a licitar, pero en esa situación a baixada do prezo do cartón foi moi importante nos últimos anos, chega ao 50%, entón a empresa non quería recoller máis e desa era a forma de presión. Tivemos unha reunión o pasado luns e, bueno, a raíz de aí parece que se notou, vamos a acelerar o proceso, vamos a retribuirle na forma en que se poida repoñer o equilibrio económico, co cal espero que a partir de agora o tema do cartón quede solucionado, pero xa digo, foi un problema xeral todo o Concello. Seguimos con 3 ou 4 cousiñas máis. En Cacheiras, no número 85 non hai ningún problema, pero hai unha finca ao lado que está invadida de maleza. Tamén xa unha vez comentamos isto aquí, non sei quen é o propietario, pois piden que se fale co propietario, pode se localizar aí e mandar a limpiar, non? Porque sei que hai culebras, ratas, en fin, casas a ambos lados. Lucía Chávez, pregúntanme os veciños cando se asfalta, porque para iso estaba para asfaltar. Bueno, vais a asfaltar. Sí, está un poco, pero ahora mesmo... Bueno, non ten... Eu digo que está previsto asfaltar.
E cando se cambian luminarias, porque como había aquel programa de luminarias que foran acollidas, está previsto cambialas, non? Sí, ahora estamos empezando a facer pouco a pouco este cambio de luminarias. Pronto, pois. Pronto. Mouro Morto Calo, a pista que vai, que tamén o dixen eu xa algunha vez, que vai da carretera de Mouro Morto á área recreativa. Bueno, pois aquela pista está nun estado tamén deplorable. Están pedindo que se poñan 2 puntos de luz, porque solamente hai un punto de luz neses 200 metros ou 200 e pico, e os rapaces por inverno sei que teñen que ir alumbrando cando van coller o autobús ali cos teléfonos a parada, non? Eu creo que isto tamén estaba para facer, me parece. No Cedateo, hai unha señora que vive na casa número 16 e quere que se lle limpien os camiños que circundan a casa, porque a casa está rodeada de camiños. Carmen Castro. A carretera de Santa Marta, cando se vai facer tamén, que está intransitable? Estaba para facer tamén, pronto. Non? Sí. Bueno, aquí a Asociación de Veciños de Oza, que é onde nacín eu e onde vivo, pasanme aquí 3 ou 4 puntiños tamén que vos vou a intentar deletrear. Na casa antigua escola masculina, tellado en ruínas, que eu dixen aquí, que xa dixen en 3 plenos, e habrá 6 meses que o dixen, e hoxe é o cuarto. Sí, Bamón. Sí, onde nacín eu. Bueno. Dixen de 7 tellas que había, ou non as contei, pero 7 ou 8 tellas que o temporal coubera, pero xa falamos en 3 plenos, agora despois veo a pandemia, agora volvo a repetir, de que está chovendo dentro no teleclub, o chamado teleclub. E, bueno, aportan algo máis. E encima do tellado que hai que cortar, que hai un árbol que move, bueno, que está nun estado deplorable o tellado, mas que hai un árbol, unha rama dun árbol que move todo. Local da antigua escola de nenas, actualmente o chiringuito. O tellado está en ruínas, hai unha rama de un árbol níspero frutal encima, rozando o tellado. Fai moito tempo que o Concello foi informado desta incidencia. E pon entre comillas, ni caso. O local da antigua escola é actualmente onde teñen as mulleres rurales a súa sede. Hai ventanas en ruínas, antiguamente tamén había un xardín, agora hai unha selva. Nin cortan a erva, de pura pena, dice. Resume. Punto 4. O señor alcalde que realiza un circuito por todas as pistas de Bamonde, que non hai tantos kilómetros. Verá o estado lamentable. Hai que destacar a pista de Malforado, entre Ibaldes, Lamas, tamén entre Ibaldes, no número 3, pista general, cerca dos Carballos. Fai máis de 6 meses hai un derrumbe na cuneta. E xunto no número 25, casa de Ramón Aldariz, que ali hai unha tajea que rompe na carretera, que foi a policía local, puxolle unhas cintas e máis nunca se volveu ali para... Vai haber un accidente tamén, porque quedou moito en medio da carretera. E que... Na Costa do Reino, xunto á casa de María, da tía María, e a pista general, hai 2 farolas, tamén o dixen eu aquí, que están tapadas por ramas de robles. Manuel Otero, personalmente, foi ao Concello fai uns 10 meses, e me atendeu a señora Uxía. Sí, xa sei onde está Bamonde, onde está ese sitio. Pois ben, parece que non encontrou o lugar, que non encontrou a señora Lemos, a señora Uxía, ten máis cousas para aplicar, pero non entendo moito que pon. Pero me temo que estou perdendo tempo con este Concello, dice a persona que escribeu isto. En definitiva, Bamonde non ten Concello para solucionar problemas, solo para cobrar os impuestos. Logo din que se vayamos os veciños ao rural. Ja. Estou jodido con este Concello. Tendrían que cambiar moito, escribeu en castelán e todo no extraordinario. E teño as miñas dudas. Ojalá me equivoque. Atentamente, veciños de Bamonde. E añaden algo máis. A última vez que nos visitou o señor alcalde, antes das eleccións últimas municipales, recordo escoitarlle que os veciños tiñamos que avisar ao Concello para cando houbera algunha incidencia na parroquia. Eu pensei, ten razón o señor alcalde, e máis dixo que o Concello non pode estar informado de todas as cousas que pasa. Que razón grande, pero resulta que cando chamamos por algunha anomalía, sí, pero o resultado é no. Solo boas palabras, Bamonde olvidada, señor alcalde. Acabei. Gracias.
Sí, tres cousas. Unha era sobre a iluminación da Ponte Vic en Pontevea, se hai maneira de solucionalo. Parece ser que se falou e se dixera que sí, pero que segue sen ter a iluminación. Entón, bueno, volveronme a preguntar esta semana por eso, para que se teña en conta, e se hai, o sea, que se lle pode decir, ou se vai a iluminar. Está Noli buscando unha iluminación porque a que nos deron un orzamento era repoñendo a existente, pero a verdade é que non nos acababa de convencer. Falamos con Patrimonio, non tampouco lles acaba de convencer moito a existente porque vai colgada da Ponte Nova. Estábamos falando de aproveitar nos iban a pasar un orzamento con iluminación a través cos postes, aproveitando os postes para colocar unha iluminación cara a ponte de tal forma que non fagas tanto impacto visual. Bueno, que non lles gustaba moito a Patrimonio esa idea que tiñamos ao principio. Vale. Outra é Elías, a carretera que arregláramos os baches que vai de Xermeade a Olveira e Vilariño. Volveu a salir, agora volven a ter. Digo para que a teñades en conta se pode ter algún outro tipo de arreglo máis en condicións, porque é verdad que agora no verán espero que non sigan abrindo moito, pero non deles, ca chuvia esta que houbo aí, pois abreu, e eu personalmente pensei que libraba del, non librei e pinchei a roda aí, como a min pode pasar a máis xente. Entón, bueno, simplemente para que teñades en conta que volveron a salir noutro sitio e se pode ter algún tipo de arreglo. E outra é a carretera que vai en Lampai da Silva cara a Carcacía. Esa xa comentarei eu, non sei se foi no pleno xa o ano pasado, non sei se outubro ou novembro, porque se asfaltara na Silva a carretera, pero a señal de límite de concello de Teo está moito máis abaixo. O Concello de Padrón asfaltou por Carcacía hasta o límite de onde está a señal de Teo, pero en Teo paramos antes de chegar aí, e de feito ten un bache a carretera. Entendo que é parte de Teo chegar hasta a señal do límite. Está ese trozo, é que non sei cantos metros poden ser, pero é un tramo pequeno. Xusto onde acaban as casas da Silva, aínda queda un tramo hasta que entras no Concello de Padrón. O Concello de Padrón asfaltou hasta a señal de Concello de Teo, pero o Concello de Teo parou antes de acabar a aldea da Silva. E hai xusto nunha curva e hai bache aí. Que se ve, ben. Sí que falei dela e logo non sei se quedou aí, é verdad que non se volveu a falar, aínda volvín a pasar estes días por ali e volveume a acordar. E claro, os veciños que me dixeron nese momento, eu naquele momento dixen, a verdad tamén habían pensar que quedou no limbo por ambas partes, entón volvo a sacar o tema. Hola, boas tardes a todos. A pregunta é en relación a como se están a facer as tarefas de desinfección dos parques infantís aos que si se pode ter acceso, porque, bueno, logo de que houber esa controversia de que, bueno, parecía que si que tiñan, podías acceder aos parques que estaban vallados inicialmente, a xente accedeu o luns, despois non se podía, volveronse a vallar, pero os que si están abertos, xa quero creer que se foron desinfectados, pero os que están abertos, que tarefas de desinfección se fan por o tema do COVID por seguridade para os nenos? Pois media hora diaria de desinfección cada ao final do día ou é algo? Pois depende. Hai algúns que é unha discusión un pouco complicada. Nós preferimos de entrada facelo ao mediodía porque considerábamos que era certo que xogamos aí con un pouco ca disponibilidade da xente tamén, non? Pero tamén nos pasou en sitios en que acabou de facer a desinfección e entraron nenos
Entonces tamén é un problema, porque ou deixas unha protección de que durante 5 ou 10 minutos non se use o parque, ou tamén é un jaleo. Non sei, o dos parques é moi complicado, porque no fondo, e non me corto en decirlo, é un paripé. É dicir, por que é un paripé? Porque o desinfectas despois de que pase cada rapaz, ou non vale de nada, porque, é dicir, pero bueno, dentro, digamos, das normativas que están en vigor e demais, estamos facendo eso, e xa digo, na maioría agora se está facendo a partir da última hora da tarde ou a primeira da mañán, para precisamente evitar eso, porque só faltaba que lamberan a lexía, e os nenos son moi dados a... Entón, tamén aparte do que se estaba facendo de paños e demais, agora se vai tamén con un aspersor, porque claro, os tobogáns altos, como aquí na Ramallosa, para sentar a limpeza, tamén un pouco complicado. Vale, entendo que de luns a venres. Sí. Na fin de semana... Neste momento de luns a venres. Despois de agosto manteremos toda a fin de semana, porque agora neste momento non temos servizo de fin de semana. Eu de todos os sitios queria facer un comentario, pedimos a todos e a todas, porque estamos observando, a ver, hai uns parques, hai unhas áreas deportivas abertas neste momento que son 3 ou 4, non teño aquí, pero estamos observando que se están utilizando casi todas, que se lle puñeron cartéis, que se indica que esas áreas están pechadas e a xente fai caso omiso aos cartéis, é dicir, é unha cuestión, por exemplo, no que está en riba da autopista, ese parque, outro día eu pasei pola autopista e vin a xente xogando arriba, ese área deportiva está pechada. É un pouco que é imposible controlar todas as áreas deportivas, é dicir, se lle poñen carteles, se pechan, pero logo a xente fai caso omiso das advertencias. Aí sí que xa non hai moito... Pero... Sí, pero vamos, que é un pouco que comentalo tamén a nivel xeral de que a situación é a que é, porque teñen todos un carteliño de que está pechado e demais, pero... Ben, eu puxose en contacto con nós un veciño dali da travesía de Cacheiras, en concreto da ferretería O Cravo. Meteu por rexistro xa fai un mes, fai no mañán, o día 2, solicitando unhas melloras para ali porque non ten un dos seus clientes aparcar, e claro, el queixase porque di que pagou licencia como os demais e que non dispón de zona de aparcar. Propón aquí, supoño que xa viríades, non? Porque entrou por... Sí, o vimos, pero quero dicir que... Queres saber se pode tomar algunha medida, se non se pode... É que o problema é que esa é unha estrada da Diputación. Da Xunta, que ademais fixo el... Pero as gestións para non nos pode facer el, terás que facer o Concello, non? A Xunta. Hombre... o que pasa é que ali... Ele no que se basa, digo, non o vou facer... Claro, pero o que pasa é que, se vos lembrades, fora a obra do enxeñeiro, precisamente que vive nos Tilos, toda o tema da seguridade foi o que puxera as prazas esas de aparcar marcha atrás, que ninguén entendía no principio, pero que, bueno, que ao final eu creo que vamos, e desde logo ali temos claro que non lle vai a permitir unha plaza de aparcamento. É dicir, é que a proposta que fai, se te das conta, é desde o punto de vista da seguridade é absolutamente inviable. Entón, eu non lle quero dicir, non lle vamos a pedir á Xunta algo que desde un punto de vista de seguridade. El pide, por exemplo, cambiar os contenedores de sitio, que lle que se ganan dúas plazas de aparcamento. O do cambio dos contenedores non sería un problema. Non é un problema. Bueno, pois xa sería un avance, non? Despois tamén di que ali enfrente onde está o supermercado aquel, que ali que non hai... Non, o que pasa é que fala de que a propiedade é privada, a trata como privada dentro do supermercado e que non deixa aparcar coches ali o dono do supermercado. Claro. Cando esta franxa é de dominio público... Bueno...
a franja diante do supermercado é privada. Está sinalizada, ademais, non de aparcamento, non está sinalizada en ningún momento pola Xunta, considerou un aparcamento, eso falamos co enxeñeiro o ano pasado cando fomos Xurxo e Maseu. Sí, eles consideraban que é unha zona non de aparcamento, ni sequera non podes aparcar pegado un paso de peón, sino que é unha zona de paso para unha zona privada, porque eso non está cedido. Nin está cedido, nin está expropiado, eso é terreno privado. É do seu propio supermercado. Escrito pon que non é privado, Non, porque é privado. que se informou no Servicio Técnico de Urbanismo. Pois eu falei con el varias veces e dicen que era privado. O problema que ten ele é que el quere que expoñamos unhas plazas de aparcamiento despois do paso de peóns cara a carretera o sea, o que sería a propia carretera da Xunta. Sí, ese paso de peóns que está enfrente ao restaurante aquel que hai ali, que é moi peligroso tamén, está nunha zona... El pide varias cousas, xa de sempre, varias desas cousas xa se levaron a Xunta. O ano pasado, outra vez que fomos a reunión con o enxeñeiro. A ver, vou dicilo así de claro, a última que tivemos coa Xunta, e así o digo, coa carreteras da Xunta, das estradas da Xunta, por esta carretera foi, non sei se vos dade conta, ao lado da Pulpeira de María, que hai vai haber unha venta de coches, vale? Se lle permitiu unha entrada, un acceso de 25 metros, vale? Con vado, por parte da Xunta. Tivemos que falar con eles para dicirles que eso era imposible, quero dicir, se metemos 25 metros, pois sacamos todas as plazas de aparcamento, podemos sacar 7. Entón, claro, quero dicir, a idea da Xunta sempre, reteado polo técnico que sempre nos reunimos, que é o enxeñeiro, é que esa carretera ten que desaparecer todas as plazas de aparcamiento, vale? Que non van a permitir máis plazas de aparcamento. Se vos dades conta, eles cada vez que fan algún pintado intentan mellorar a seguridade, e iso sí que é verdade, hai unha das cousas que pide sempre que o carril central de incorporación desde o cementerio que se reduza, é suficientemente, se ha reducido... No que se reduzca, no que se elimine, que se sale por abaixo. Pero a Xunta di que ese xiro non é preocupante para eles e que sí que o permiten. A ver, nós podemos... Eu non coñecí o escrito, non pasa nada, se lle pasa outra vez a Xunta, pero a min hai certas cousas do escrito, eu entendo as súas necesidades como comercio. Si, a mexer un comercio que se sacan sacos... Pero eu entendo tamén que nós temos que mirar un pouco máis, a mellor un pouco máis por a seguridade viaria. Eu podo entender que, por exemplo, cando foi o da actividade de compraventa fora o de Porto Galicia, que nos comentara, mira, creo que están facendo unha obra e polo que me din el ten permiso para facer un vado de 25 metros, entón sí, eu entendo que aí sí que temos marxe. Hai certas cousas que non temos marxe na Xunta porque non opinan e teñen as súas normas. Para ben ou para mal, aquí agora xa, eu sí que é verdade que eu entendo a súa preocupación polo aparcamento, sí, pero moito máis non se lle pode facer. Claro, a ver, aí o tema é que non é salir con a bolsa de pan na man, entendes? Salen con sacos moi grandes e así. Entonces, el di, eso a mí faime perder clientes, porque un cliente, eu aunque yo leve, tengo que aparcar alá arriba, entonces xa pasan de... bueno, buscaba unha solución, por lo menos... Sí, non, a ver... Ele o que di, eu non vou ir á Xunta, terán que gestionarmo desde o Concello, non? Pero xa gestionamos varias veces. Quero dicir, é que non é que de repente isto va a aparecer agora, é que decir, leva como mínimo 3 anos pedindo, e como mínimo 3 anos, algunha cousa, todas, non? Eu o carril, a ver, cando apareceu a idea de reducir os carrís, os acordáis, houve un momento que a Xunta quería cargarse todas os xiros á esquerda, que se facía desde o lado este da carretera, nos dixemos que non, que estábamos en contra, eles argumentaban que os xiros que se podían facer, por exemplo, desde o cementerio de Cacheiras non era preocupante. Vale, a ver, o titular da carretera... Bueno, sí que é, porque se ves do cementerio, coches aparcados diante porque uso a diario, non ves os coches que veñen abaixo. Pero para eles non é preocupante, para a Xunta non é preocupante, vale? Entón, hai un inspector, hai un vixiante de carretera que ten en conta os criterios que ten que ter en conta, que eu non podo valorar, igual que non valoro, aínda que pode non estar de acordo, con determinados criterios que ten a Diputación. Son os titulares da carretera. El ten un problema, sí. Que ten difícil solución, sí. Que me dis que é a primeira vez? Non, leva 3 anos con mesmo, xa pedimos varias veces e se mandaron incluso os escritos a Xunta sempre denegados, o sea, nunca se fixo caso, así como noutras veces sí que é verdade que non hai problema ningún, neste caso, en diferentes reunións sempre se nos dixo que non, que eles eran partidarios nesa travesía de quitar os vehículos nesa zona, sobre todo, de aparcamento
Entonces aquí, hoxe, perdona, hai un malentendido cando el pon que preguntou no Concello polo tema do aparcamento que dixeron que era público. A ver, entendería mal, non digo que non é privado. Esa parte é privada, non está nin porque ele está co tema ese de que é público e entonces, claro. Porque pensa que ademais unha das cousas que te recoñecerá el é que el recoñece que chamou moitas veces a policía para que lle deixaran aparcar ali. Hombre, porque ali hai un problema. E a policía vai ali e claramente é privado, non hai ninguna soa denuncia porque a súa propiedade privada e el determina quen aparca. Bueno, pois eu lle digo, eu puxose en contacto con nós e quedei... El falou varias veces con nós, quero dicir, non é a primeira nin a última. Sí, no, é que ademais, literal, antes das eleccións, das do ano pasado, era dunha maneira, despois foi doutra. Si te visto, non me acuerdo. E en todo caso, que intente facer peticións. Home, porque tamén creo que fai no mesmo escrito a petición, claro, ali hai unha plaza moi estreita e pide que se reduza a aceira para... Home, a mí ir con o papel ese concreto a ningún sitio pedindo que se reduza a aceira... Pide retirar as bandas oblicuas pintadas no chan, en todo o trazado que limitan as plazas de aparcamento. Sí, pediuse. Aí quedamos. Porque tiña moito arranxo as carreteras con arranxo non, con arranxo hai que pagar primeiro o arranxo e, bueno, hai prioridades, eu entendo que son o que son. Eu, en todo caso, sí que é verdade que comentalo porque non está aquí, ademais foi unha persona que loitou moito por eso, foi Xurxo, e fixo moitas reunións e fomos moitas veces a Coruña por ese tema. Quero dicir que non, que ao mellor é todo sí, que dita toda a xente, pois pode ser que sí, ou pode ser unha persona pésima e unha horrible dirixente, pero Xurxo intentou de todas as formas posibles e podes preguntar a Xurxo. Volvo ao carteliño da agua, Elías, pasouse vos, non sei, hai un mes e iso é moi... É unha agua que está... que non é potable moito tempo que a xente bebe ali. Claro, é que beben. Bueno, pois a ver se solucionades eso. E agora, por último, pois a carretera esta de Vilar de Calo de enfrente a Frutas Barreiro, que vai dar por detrás, xa sabes de cal che falo, non? Porque está nun estado lamentable. Bueno, pois cando se poida, pois moi ben. Pero vaise facer. Bueno, nada máis, gracias. É un segundo, só un segundo, que o cruceiro de Rarís, supoño que xa saberedes, o cruceiro que hai en Rarís, ali onde a igrexa, o cruceiro que é tan bonito, que ten unha recollida, un anxo recollendo sangue, que ten unha greta, non sei se ustedes noticia. Bueno, pues, eu quería decilo porque sería conveniente facer un estudo de se corre perigo e tomar medidas antes de que sexa tarde. Aproveitando a circunstancia, decir que por fin chegou o permiso de patrimonio do cruceiro de Oza. Entón, aleluia. Bueno, nada, todas as 3 ou 4 cuestións que traio son a coacción do Consello Escolar que tivo lugar onte no Instituto de Cacheiras. En primeiro lugar, un agradecemento por parte do Instituto á Protección Civil. Fixeron saber ou quixeron facerme saber que estaban agradecidos pola labor que fixo Protección Civil durante a época de confinamento e nada, pois, dende logo comprometinme a explicalo hoxe aquí para que quedase constancia, trasladarlo ao goberno local e tamén para que quede constancia na acta do Pleno. Igualmente, un agradecemento final. Durante o Consello Escolar comentáronse, como non pode ser de outra forma, varias cuestións e entre outras falouse
tanto por parte do profesorado como por parte dos pais da época de confinamento, e, bueno, pois, cada quen expresou situacións que non foran doadas. Entón, perdoádeme se foi excesiva a licencia, pero permitínme a licencia de, pois, felicitar e agradecer, por suposto, o traballo dos docentes e da paciencia dos pais en nome de toda a corporación. Dito isto, dúas cuestións. A primeira, falando das previsións que teñen de cara á limpieza, pensando xa no vindeiro curso, falouse de, bueno, pois, as previsións económicas para realizar as labores de limpeza, etcétera, etcétera, e xusto nese momento preguntaron se por parte do Concello había algunha previsión de cara ao vindeiro curso para, bueno, pois, labores de cara ao COVID, en xeral, non solamente da limpeza, entendín, Entón, díxenlle que, bueno, que dende logo descoñecía, pero que imaginaba que no que afectaba especialmente a limpeza, considerando que é competencia do Concello, que non habería ningún problema por apoiar todo o que fose... A ver, bueno, vamos a ver, o mantemento, non sei se a limpeza das cuestións do COVID, o mantemento é competencia do Concello e todo máis. O que é a limpeza do cole está asumido pola Xunta. É dicir, en primaria... Do instituto, sí. Quero dicir, nos cole, a diferencia nos centros de primaria do Concello e no instituto é de tal. En todo caso, que fagan unha proposta máis concreta, porque teria en todo caso que ser complementaria. Exactamente, imaginei, díxenlle que de todas formas que imaginaba que tratándose desta cuestión que non habería problemas sempre cando, bueno, pois a aportación fose asumible por parte do Concello, non? E finalmente, pois a seguinte cuestión. Entre outras cousas, onte no Consello Escolar aprobábase, bueno, a dirección do centro quería actualizar o baremo para o transporte, é dicir, quería levar ao proxecto educativo pois o baremo que ven establecido polas últimas instruccións da Xunta. Basicamente o que quería era, bueno, pois eso, facer cumplir a normativa do baremo que consta no proxecto educativo, non? Entón, bueno, pois como non podía ser de outra maneira, saliu o tema do transporte que xa temos traído a este pleno e que cuxa moción precisamente aprobamos no pleno do mes pasado, non? Entón, bueno, pois si é certo que explicaron que de cara ao vindeiro curso o problema a priori non é grande, que precisaríase realmente, aínda está por saber cantos alumnos necesitarían de transporte en bacharelato, porque os prazos este curso pois están retrasados para todo e aínda non se sabe con precisión pois cantos van ser os alumnos que cursen bacharelato, non? Pero dicían que, bueno, que podría ser, en primeiro lugar, que podría darse a circunstancia que nin sequera fose necesario aplicar o baremo, é dicir, que houvese máis oferta de prazas de transporte que demanda, pero que no caso de haber máis demanda que prazas, que a demanda case sempre é cativa, é dicir, estaban falando de moi poucos alumnos. Entón, como sempre, bueno, pois pregan que, en certa medida, se poidera dar certa seguridade para que eses poucos alumnos que, no hipotético caso de que poideran quedar sen prazas de transporte, pois que o Concello pudese colaborar de alguna forma. Eu, dende logo, díxenlle que entendía que, tratándose neses termos, sen ser ou considerando que o montante económico non fose excesivamente elevado, pois que confiaba, lóxicamente non puiden dicir nada máis, que confiaba que pois por parte do goberno local se tivese a sensibilidade para procurar, bueno, pois argallar unha solución e eles ademais pedían, bueno, que na medida do posible, a medida que se tomara, tivese certa continuidade no tempo. Entón, bueno, pois simplemente quería trasladalo para facer o que corresponda. E nada máis. ¿Alguna por parte do Partido Popular? Non, pues, bueno, entonces levantamos a sesión e quedamos pendentes para o próximo pleno.